Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Unha semana máis teño que darvos as gracias por asistir a esta rolda de prensa que convocamos para dar conta dos asuntos máis relevantes aprobados na Xunta de Goberno recén celebrada. En primeiro lugar, en o que ten que ver coas políticas sociais, dende a Deputación damos un novo paso adiante na ampliación da rede de centros de atención a maiores, adxudicando o contrato para a redacción do proxecto e a dirección de obra da residencia que se construirá no Concello de Cervantes. O adxudicatario para a redacción do proxecto é a empresa Avante Arquitectura SLP e o contrato está dividido en dous lotes, cun orzamento conxunto de case 95.000 euros e con un prazo de execución de 2 meses. Eso no que ten que ver coa redacción do proxecto e logo 6 meses para a dirección de obra. Este novo paso que damos hoxe é fundamental para que Cervantes e os seus veciños poidan contar nun futuro próximo cun centro de atención a maiores, porque é o trámite previo para que poidamos licitar a construción do edificio que vai albergar esta dotación. Esta nova residencia formará parte da rede de centros de atención a maiores da Deputación de Lugo. Estará situada no núcleo de San Román, en Cervantes, nunha parcela de 2.716 metros cuadrados da Rúa Deputación que o Concello xa cedeu á institución provincial. A construción desta residencia responde ao compromiso adquirido pola Deputación co Concello de Cervantes e reafirma a nosa aposta polos servizos sociais e por un modelo de atención que pon as persoas no centro. Como xa sabedes, a creación e xestión destes centros é unha competencia propia da autonomía da Xunta de Galicia, pero, ante a súa falla de acción, a Deputación asumiu a responsabilidade de dar resposta ás necesidades da veciñanza, especialmente no rural. Porque no rural os servizos públicos son fundamentais, tanto para fixar poboación como para garantir o benestar, especialmente das persoas máis maiores. A rede de centros de atención a maiores da Deputación, que xa conta con 9 en funcionamento a día de hoxe e outros 9 en distintas fases de tramitación ou execución, vai avanzando. Entre eses centros atópase xa o de Cervantes. E con este proxecto continuamos traballando para garantir a igualdade de oportunidades en toda a provincia, achegando servizos esenciais ao rural e garantindo unha atención digna e de calidade aos nosos maiores. E cambiando de tema, tamén coméntovos que hoxe aprobamos investir preto de 100.000 euros para fortalecer o tecido productivo da provincia a través de diferentes acordos. Trátase, por unha banda, de colaborar cunha iniciativa da Federación Galega de Comercio para poñer a disposición dos consumidores de comercio de proximidade un total de 90 bonos por importe de 250 euros cada un deles para facilitar a volta ao cole neste curso. Esta é unha iniciativa da que daremos conta con detalle a finais do mes de agosto e que ten como obxectivo financiar unha actividade que dinamiza a economía da provincia, fortalecendo o tecido comercial e potenciando a participación dos consumidores, axudando, ademais, a moitas familias nunha época difícil polo volumen de gasto que sempre representa a volta ao cole. En ese sentido, dende a Deputación de Lugo, que facemos é unha achega económica de 50.000 euros á Federación de Comercio para financiar esta acción a través dun convenio de colaboración. E tamén aprobamos outro convenio, neste caso coa Asociación de Mulleres Empresarias da provincia de Lugo, con a ELU, para colaborar cos gastos do programa Galatea. Neste caso, a actuación consiste na organización e desenvolvemento de diferentes formacións e asesoramento dirixido a mulleres empresarias e autónomas do conxunto da provincia de Lugo e vai a contar cunha achega da Deputación dun total de 40.000 euros. Concretamente, a través desta iniciativa, ofreceremos asesoramento en cuestións de marca persoal, de comunicación digital, de planificación financiera, de conciliación e xestión do tempo, ou asesoramento xurídico fiscal. E tamén formacións relacionadas co mundo digital, a comunicación, coaching empresarial, xestión do estrés ou creatividade. Está previsto que con esta achega se podan acercar
a 70 mulleres da provincia a partir do mes de setembro nunha iniciativa que se vai a prolongar ata que remate o ano. E, ademais, tamén en materia de convenios, pero neste caso en cooperación cos concellos, démoslle luz verde a un convenio de colaboración co Concello de Lugo para cooperar na xestión e mantemento dos hortos urbanos no Parque dos Paxariños. Mediante este acordo, a Deputación de Lugo comprométese a asumir a xestión de 32 espazos de cultivo que se distribúen en algo máis de 1000 metros cadrados que están situados entre a ladeira de Fontiñas e o Paseo Fluvial do Rato, ao lado do barrio lucense de Xuiz. O contrato levarase a cabo en 2 anos, estes últimos 5 meses de 2025 e ata os 7 primeiros de 2027, con un custe total para esta institución de preto de 57.000 euros. O que pretendemos con este acordo co Concello de Lugo é mellorar a eficiencia na xestión destes espazos, reducindo duplicidades de gasto. Como sabedes, dende a Deputación xa neste momento se están xestionando outras 150 parcelas no Parque do Rato, co 100% de ocupación, polo que temos desde aquí, os nosos técnicos teñen unha experiencia exportable a estes novos terreos. No caso dos terreos de que falamos agora, situados nos Paxariños, o Concello tiña asignados 31 das 32 parcelas dispoñibles, polo que eses beneficiarios poderán utilizar estes terreos de xeito gratuito por un período de 2 anos, prorrogables por outros 2 máis. Durante ese tempo, contarán cun servicio de mantemento e de asesoría que a Deputación lles porá a disposición totalmente de balde. E van a ter tamén a obriga de manter os hortos en boas condicións, reservándose á institución provincial o dereito de reclamalos se non o fixeran así. O horto que queda dispoñible adxudicarase a través dun proceso de concorrencia competitiva no que van a primar os criterios sociais, como estar en situación de desemprego, ser representante dun centro educativo ou traballar para un colectivo social, entre outros. E, ademais, e tamén no que ten que ver coa área de medio ambiente, e xa para finalizar, dicirvos que hoxe aprobamos a resolución provisional da concesión das 2 liñas de axudas económicas dentro das reservas da biosfera, Terras do Miño e os Ancares lucenses. Concretamente, dende a Deputación puxemos a disposición de entidades e colectivos sen ánimo de lucro que traballan neses territorios e por eses territorios un total de 340.000 euros. Dunha banda, este ano estreábamos unha nova liña de axudas para financiar investimentos que promovan a posta en valor do patrimonio natural, cultural e paisaxístico destes territorios. Esa liña estaba dotada con 150.000 euros. Para ela recibimos un total de 11 solicitudes en Terras do Miño e 7 nos Ancares lucenses e foron concedidas o 100% das axudas en ambos territorios. Os solicitantes van a recibir unha cuantía que oscila entre os 2.000 e os 12.000 euros para a reposición de sendas e camiños, para a conservación de elementos culturais e etnográficos, como poden ser hórreos, pallozas ou muiños, para proxectos que promovan a información e a divulgación do patrimonio das reservas, como poden ser páxinas web ou aplicacións para dispositivos móviles, ou iniciativas para o fomento do emprego e a produción local de tipo tradicional. E, por outra banda, temos outra liña de axudas que leva xa anos funcionando, ademais, con moi bon resultado, con moito éxito, e que está destinada a financiar as actividades que impulsan as entidades, os colectivos sociais. Para esta liña recibimos un total de 33 solicitudes en Terras do Miño e 16 nos Ancares lucenses. Foron concedidas o 100% delas tamén, o 100% das recibidas na Reserva da Biosfera dos Ancares e 31 das 33 que se presentaron en Terras do Miño. Neste caso, quedaron 2 desestimadas porque o ámbito de actuación dunha delas non se correspondía cos concellos que están integrados dentro da propia reserva e a outra porque o importe da subvención a conceder era menor do mínimo que se establecía na propia convocatoria. Neste caso, os solicitantes van a recibir entre 1.000 e 7.000 euros por proxecto e, como sabedes, este ano decidimos subir o orzamento conxunto desta liña de axudas nun 72%, acadando así unha inversión total de 190.000 euros.
E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición, por se hai algunha pregunta, que non hai, así que agradecervos a vosa presencia e desexarvos boa fin de semana. Moitas gracias.